Bueno, pois logo de unhas negociacións entre os dous partidos, chegamos a un acordo de que vamos a estar 2 anos cada un na alcaldía. Ora, concretamente, os 2 primeiros anos estarei eu, despois estará Miguel. Miguel ahora estaría tamén de teniente alcalde, e eu, cando este Miguel de alcalde, estarei de teniente alcalde. Vamos unificar o programa que levábamos para quedar un programa en común, e, bueno, en beneficio das veciñas e os veciños do Borgo. Xa mirastes algo deses programas, tedes puntos en común ou vades unificar agora a partir deste momento? Temos puntos en común e O vamos... 80% dos programas era común, entón, o demais, pois chegaremos agora. Déxame mirar que non teño moi claro que o teu micro este enchufado, perdóname, Miguel. Sí, dale. Eso, dime. Que o 80% témolo xa en común e o demais, pois xa agora, a largo das semanas, iremos... O importante é que temos que gobernar para a xente para que o bolo mellore da situación na que está. Pois non sei, enhoraboa e a gobernar. Moi ben, gracias.